Bueno, Antón, xa que nadie se anima, vou a empezar eu, pero simplemente por pura amistad, non? Casi un pouco a continuación da conversa que tivemos onte, así moi rápida, non? Pero a impresión que eu teño é que a síntese da túa exposición é como en Galicia nos falta racionalidade sistémica, digamos, non? Pura racionalidade sistémica, nada máis. Non hai, digamos, carencias democráticas ou carencias de outro tipo, é dicir, pura racionalidade sistémica, non? Incluso parece que aí atrás hubo algúns momentos en donde, bueno, pues hubo cousas que se fixeron ben, non? Das así algunha pincelada, incluso das épocas de Fraga e tal, non? Entón, o que nos falta é racionalidade sistémica. Non hai un déficit democrático polas razóns que sexan. Non é necesario, de alguma maneira, animar un pouco a cousa democrática ou xa sei que en fin, que non é o teu ausencia de democracia, pero a impresión que das, non? Efectivamente, ti expós os feitos, non? Pero algo máis que todo eso será necesario, non? Que expoñer os feitos. É dicir, dá a sensación de que é necesario, digamos, unha reflexión un poquinho máis dialéctica, non? Non sei. En fin, Sí, a ver... Para que continues falando, Sí, é un pouco máis confuso, ou máis complicado, vaya. A ver, Galicia é unha sociedade en transición. É que, a ver, eu volvo á biografía, porque a biografía de casi todos nós, me imagino, era moi parecida aos que temos unha edad. Eu teño 53 anos, nací no ano 59, por tanto, vivín os estertores da Galicia agraria, nos anos 60. E a partir dos anos 70, pois todo comezou, entre outras cousas, pois co algúns da burguesía que parecía que iba a tirar, quedouse aí nese momento, pois Astano, Barrié, a sardiñocracia en Vigo. Entón, houve aí elementos do tecido económico de Galicia que en ese momento se quedaron. Eu, no que tú dices, vamos a ver, eu non estou dicindo, evidentemente, o que se necesita é a racionalidade sistémica, está claro. É dicir, se necesita que saibamos que camiño tomar. Se tuver que facer unha comparación, a sociedade vasca viveu a crise da siderurgia e a crisis do naval. E tuvo, nos anos, comenzos dos 80, unha desertización industrial enorme e con ETA no apoxeo. Como os vascos son como son, teñen moita cultura empresarial, teñen capital humano, etcétera, pois reconstruíron o tecido industrial moi rapidamente. Nosotros non podemos facer eso porque a nosa sociedade non tiña ese capital humano. O capital humano en Galicia foi formado en estes anos. En estes momentos temos licenciados universitarios e executivos, etcétera, que posiblemente pudésemos dar o salto, posiblemente. Pero, de logo, habería que ver, pues esto, as líneas, non, de racionalidade económica futuras, non? Para eso hai algo previo sobre a racionalidade democrática. O primeiro texto que fixemos os Lucios de Galicia fora o do clientelismo, non? Porque Galicia, insisto, é un país pequeno, é un país controlado, e é un país en transición, e é un país donde as vellas élites que proveñen do franquismo non foron removidas, e donde a línea de mando non cambiou, e donde a prensa non sirveu como lugar de debate, no sentido de que a prensa destaca unhas cousas que tal non son tan importantes, ignora ou oculta outras que si son. Entón, isto é un problema de madurez democrática na sociedade? Sí, porque cando haxa, digamos, unha masa crítica de opinión que condicione que a súa autonomía os medios de comunicación, ou simplemente, como agora mesmo estamos vendo, a prensa en papel está morrendo, hai digamos, está instalando a esfera da opinión pública, non? Volvemos
en fin, estamos pasando, por dicir algúns, da cultura lineal á cultura mosaica, non? Non sabemos o que eso quere dicir efectos de constituir unha racionalidade colectiva, pero, bueno, sí no sentido de que tal vez agora é posible, sería posible que houbera unha opinión pública máis formada, con máis capacidade de impugnar as xendas mediáticas decididas en determinadas salas, e etcétera. Pero eu creo que eso sucederá, ou que está empezando a suceder, pero dun modo aínda estamos no medio, é dicir, acabamos a transición dun país rural a un país urbano e de servicios e todo isto, pero todavía non somos unha sociedade co pouso necesario, aínda non, como para que determinadas cousas señan impensables. Todavía hai moitas cousas que suceden e que son inadmisibles, non dun punto de vista, isto é importante, da esquerda ou dereita, do nacionalismo ou do españolismo, son como sociedade, cousas que simplemente unha sociedade non pode tolerar, pois que determinados intereses privados pois se confundan sin máis cos intereses públicos. Eso, de algún modo, pasa en todas partes, pero non, digamos, do modo tan unívoco que quero dicir que a pregunta acerca da democracia, eu creo que eso basicamente ten que ver cos medios de comunicación, porque os medios de comunicación son o lugar, a esfera, da que se produce a formación de opinión pública. Os medios de comunicación escritos, porque os medios de comunicación, a pesar de todo, os medios de comunicación audiovisuales chegan a máis público, pero o núcleo duro da opinión e as correntes de fondo, de momento se siguen xugando na prensa escrita. E repito isto, agora existe edición, suponemos que non houbera edición galega del país, que é onde podes ver, digamos, unha idea de país distinto. Mellor ou peor, que nos gustará, pero é diferente. Se non existir eso, creo que non había, que non houve durante... Pois creo que moitas persoas, bueno, a forma en que as referencias que terían acerca de Galicia, digamos, serían outras, porque habría unhas voces que serían silenciadas e que habría cousas que non se podía decir. Para dar un exemplo tamén personal, eu empecé a escribir algún artículo sobre a necesidade de facer unha lei de caixas no país, edición de Galicia, cando saiu o país, edición de Galicia, simplemente porque na Voz de Galicia, no Bar de Vigo, no Correo Gallego, non poderías, porque non pode o principal anunciante. Isto é así. Entón, xa sabemos que todos os medios de comunicación teñen propietarios, xa sabemos que todos teñen límites. Eu non son Bambi, nin estou pensando que teña que haber un mundo no que non haxe intereses e no que todo é, en fin, Habermas e diálogo racional e todo isto, non? Pero, hombre, hai mínimos, non? Mínimos que toda a sociedade democrática ten que poder cumplir, e se non partimos destes mínimos non chegamos a ninguna parte. Non sei se me estou... Hola, entón, isto... Bom, mire, a verdade é que esperaba moito máis de ti, non? O sea, a túa análise di que é unha... Bom, Galiza no Gume é unha sociedade en transición transita... Cara onde estamos transitando? Para adiante, para atrás, polo medio... Quer dizer, non me quedou nada claro. Nada claro esa transición, ¿no? Suposta. Por outra parte, ben, entón a miña pregunta é dentro desta suposta transición na que estamos, como é que xulgas a crise, as convulsións que se están a dar no nacionalismo, ¿no? Do bloque nacionalista galego?
eu repito, non sei se quedou claro. Eu creo que Galicia camiña cara a extinción da súa identidade nacional. Creo que é evidente que está antropolóxica, culturalmente españolizando, digamos, a pasos axiantados. Repito, eu non son independentista, son federalista, é a miña opción, é dicir, son partidario dunha España plurinacional, pero creo no valor, digamos, das diferencias nacionais, isto é o meu punto de vista, e creo que desde este punto de vista lamento que este sucedendo esta deriva, pero é a que está sucedendo, non? E en ese sentido, e no outro sentido, é dicir, no sentido do benestar e do crecemento económico, repito, salvo que se produzca algo máxico, que non parece probable, eu creo que dentro de 10 ou 15 ou 20 anos vamos estar peor. É dicir, que nosotros vimos dunha época, todos, en que pensábamos que todo isto iba a medrar casi inercialmente, que dentro dunha situación de estabilidade, e eu creo que ahora todos temos motivos para temer personalmente polo noso futuro. Non é só un problema de modelo político, senón que a xubilación de boa parte dos que estamos aquí pode estar moi, en fin, que temos que tentarnos moito. Creo que estes dous argumentos son claros. Sobre a crítica ao nacionalismo, eu personalmente creo que non o sei, porque estamos no medio do camiño. Eu, en realidad, creo que o Bloque era unha hipótese testada que xa estaba claro que daba de sí. Pois podía estar entre... É bon que haxa un partido nacionalista en Galicia sólido que se servisa para este elemento ideativo, que non estou moi seguro de que teña unha gran contribución neste sentido, pero bueno, pero, en fin, era unha hipótese testada que podía manexarse entre, digamos, alrededor do 15-20% dos electores, que non parecía aportar demasiado, insisto, o debate ideativo, e que unha especie de partido, como se dice, de bisagra, do Partido Socialista, interesante, pero con os límites, é dicir, digamos que visto desde hai 30 anos atrás, se esperaba máis deso. Non é o momento ahora de mencionar por que isto sucedeu así, porque xa digo que tampouco quero. Por tanto, me parece que a decisión pode ser positiva se cumple un conxunto de condicións. Pois ter máis capacidade de diálogo, un nivel menor de sectarismo, ser capaz de aportar máis ideas, de refrescar, digamos, o ambiente, de facer que circule o aire, de ser capaz de ser máis transversal. Eu creo que en Galicia é moi importante introducir elementos de transversalidade entre o PP, o PSOE e o Bloque, non só co PSOE, tamén co PP. E se é capaz de constituir un partido solvente, é dicir que eu, a ver, como a miña actitud é, como eu realmente creo que a cultura galega frecuentemente peca de estar en fin, en algunha galaxia estrambótica, pois repito, é dicir, eu son moi amigo eu son de formación filosófica e de repente me poño a falar de economía e de caixas de aforros, non sei, por qué? Porque me parece sorprendente que non faga ninguén, porque me parece sorprendente que o día a día pois pase desapercibido, porque cousas que sabe casi calquera que esteña medianamente informado, isto pois non se comenten, porque me parece extraordinario que para dicirlo con nomes e apelidos, que un señor galloso pois nomeado por Portanet, alcalde falanxista de Vigo, pois durase 20 anos no cargo, e que todo o mundo lle deixara Pedro Méndez. Cando digo todo o mundo, digo todo o mundo, e todo o mundo incluía o Partido Nacionalista. E que a xente se tan alegremente de esquerdas e despois o que ten diante dos ollos o deixe sin tocar. A min todo isto me parece sorprendente. Entón, o que nace, bueno, pois, como hipótese positiva, porque, digamos, si é capaz de chegar a un electorado máis amplio, de instituir elementos de transversalidade, de aportar ideas, etcétera, pois, o que pasa é que todo eso en este momento é moi difícil falar de algo que eu ojalá que salga ben, non?
pero é moi difícil falar de algo, en principio me parece positivo, porque outro xa se sabe o que é. E isto, pois, veremos en que... Algún amigo me dice que concretamente para que se produciera un cambio político nas próximas eleccións teria que suceder que o Partido Popular quedara por debaixo do 45% dos votos, cousa que pode ser, e que o PSOE non perdera demasiado, e que os dous grupos, tanto o Bloque como a súa resultante, superasen o 8% dos votos, o cal a mí me parece que non é imposible. Dadas esas condicións, podría suceder que houbera cambio político en Galicia, por sorprendente que pode parecer, visto tal vez desde ahora. E xa digo, a mí me parecía moi positivo. Claro, despois como xestionas un goberno tripartito, que Galicia o que estamos en transición, as forzas políticas son parte da solución inevitablemente, pero tamén son moi anacrónicas, forman parte do problema tamén, igual que os medios de comunicación. E entonces o único que podemos facer é aumentar o nivel de demanda que lles facemos, é dicir, ser con eles menos compasivos do que con frecuencia solemos ver, algúns por menos. Mira, en relación ao último que dixeche, medio compasivos con quen? Porque a min pareceme personalmente que cando aquí houve un goberno bipartito recibiu hostias por todos os lados, sen ir máis lonxe onde está xente como os de Galicia non se venden, e frente a eso Frijolito está facendo que lle sal das orellas e aquí ni Dios dice nada. Entón, normalmente aquí co que somos compasivos é ca dereita, sempre. Paréceme, non? Logo, aparte, gustaríame que neste discurso analizaras un pouco algo, e é o feito de que pasa ca xuventude galega e a desmoralización da xuventude galega e hasta que punto influe na destrucción dese esquema de país. É dicir, eu creo que nestes momentos en Galicia hai tres tipos de xóvenes. Os inmorales, porque se venderon por un posto de traballo e caeron nas estruturas clientelares. Os desmoralizados, porque non saben onde ir e non saben de que comer, e os que teñen que facer a maletiña e marcharse. Entón, como pode un país construir algo cando lle falta moral a todos os niveles? Non sei se me explico. Sí, te explicas. Vamos a ver. Claro, non me vou a meter no que Galicia non se vende fixo, deixo de facer, porque vamos a ver, acabamos de vivir unha folga general. Esa folga general en Galicia foi moi exitosa, tal vez a máis exitosa da súa historia, nas movilizacións na rúa. Eu creo que eso é, por exemplo, un índice de cambio social, no sentido de que, efectivamente, a población de Galicia hoxe, a inmensa maioría, son asalariados, e asalariados que o debilitamento do estado de benestar lles vai afectar grandemente. Eu creo que a base social do Partido Popular se estreita porque se estreitou ao campesinado e porque as clases medias pois están recaendo, non? Se tú falas do... Quer dizer que compasivos, os periódicos son compasivos ca dereita, por suposto, moito máis. Evidentemente. Digamos, unha población que está en cambio e cuyos intereses e cuyas opcións políticas. Hai que recordar que cando morre Franco, a dereita, UCD máis AP, era o 70% dos votos. Agora estamos nunha situación de equipotencia, producto, expresión dese cambio social. Eu non podo falar os demais, eu no co bipartito foi un compasivo, me parece. Digo, a inteligencia e desde logo no que a min se refere non fixemos moita sangue que se podía, porque, por exemplo, cos periódicos, na miña modestísima opinión, que son, insisto, en Galicia aspecto central, todo o mundo, supoño, recibe un gran os periódicos reciben aquí un gran número de subvencións. TVG prácticamente o que fai é como se chama, as concesións de informativos e programas, está pensado para financiar eso, importante para comprar. Insisto que tampouco, eu non estou exagerando de Galicia, porque se falásemos de España habería moito que decir sobre medios de comunicación e demais, pero bueno, para entendernos. Bueno, pues é obvio que os medios de comunicación son
compasivos. É obvio que a población, se non ten referencias isto na esfera pública, lle resulta moi difícil orientarse. E despois os opinadores, categoría na que me incluyo e que temos un peso escaso, pois, en fin, eu xa digo que non sei se debo contar, pero a ver, que non sei como o goberno, un asesor dun dos membros dos dous partidos, prendei ao ano así, non, de ter ganado. Oye, isto non facedes nada porque non se vos ocurre ou é unha estrategia pensada. E entonces a resposta foi un asesor de certa relevancia. Bueno, primeiro non fixemos nada porque non se nos ocurría e despois vimos que subíamos nas enquesas. Bueno, estou dicindo unha cousa que xa sei que é pouco sagrada, pero podo dicirlo de outro modo. A Voz de Galicia foi, é que eu non quero facer sangre, vaya, pero é que Quintana tuvo, por exemplo, unha historia de amor con Santiago Rei, como todo o mundo sabe. Rexistre, váyase a Google, Grelo de Ouro en Barcelona e as loas que canta de Santiago Rei. O Bloque lle dá bastante dinheiro a isto e o PSOE compite co Bloque en isto. Entón, pasan un temporada pois a Voz de Galicia favorecendo os uns e outra temporada favorecendo os outros. Cando despois se lle ocurre a cousa do xornal 4 meses antes, a ver a quen se lle ocurre, pois a Voz de Galicia, por suposto, fai campaña en contra. Ese erro non se lo pode atribuir o bipartito a terceiros, porque o bipartito, se fora como Dios manda, o primeiro día instituye unha política de medios, como de tantas outras cosas. Se fora como Dios manda, a Cidade da Cultura, o primeiro día dice ou a seguimos ou non a seguimos, pero non facemos o que dice Santiago Rei. Por exemplo, política cultural non tuveron. Política e industria, as eólicas famosas, donde o Partido Socialista boicoteou o Bloque no último período, favorecendo, por tanto, a victoria da dereita. Quer dizer, que esas cosas non as fan os opinadores, nin Galicia non se vende, nin nada, as fan os que están ali, que son responsables e que teñen que ter un nivel de profesionalidade como políticos que son, na miña modestísima opinión. Entón, o PSOE errou en tal. Ahora bien, a política eólica foi sacada dun caixón. Estaba ali antes. Non foi o produto dunha política premeditada por parte do bipartito. Se se repasan as hemerotecas, se lembrará que Francisco Vázquez, a sazón alcalde, se marchou para embaixador a Roma porque estaba en curso en algún posible delito con algunha concesión eólica. Bueno, quero dicir que un goberno que está 30 anos na oposición, cando chega, ten que saber o que facer. E non me gustaría que dentro de 6 meses o Partido Popular perda as eleccións, e resulta que veña un bipartito ou un tripartito, que pode ser, e que resulta que o que se lles ocorre é, hombre, como Fraga tiña isto, a Pax Fragaiana, que lle chamaban, non? De non meneallo, e isto lle iba ben, pois nosotros vamos a tampouco meneallo, porque tal vez así nos vaya ben, ganemos, que foi a política consciente que tuveron, según me consta. Por tanto, cada un é responsable do que fai. E o partido con isto non quere dicir, hombre, pues toda Galicia está pensada para dar o poder partido, porque os empresarios son todos do Partido Popular, salvo algún exemplo rarísimo. As clases, determinadas clases medias, pues, ou eso, sabemos que o Partido Popular é un gran partido en Galicia, non? Que, por certo, hai que dicir, somos demócratas, supoño, eu tampouco, teño moitos amigos do Partido Popular, que tampouco pasa nada, e con determinados elementos, pues, insisto, hai políticas de transversalidade, e actitudes, porque tampouco crees que ao Partido Popular lle gustan tanto determinadas, ou algunhas persoas, tantas cousas. É dicir, é máis complicado todo isto, non? Pero eu tampouco creo que o bipartito sufriron a presión excesiva, porque para que a xente que está cando manda, pois sempre te molesta que alguén che delata, claro, pero non registrando as hemerotecas e todo isto, pois non creo eu que nin é certo que a dereita, por certo, seña tan... O bipartito ganou porque se abstuvo unha parte do electorado do PP,
o PP acaba de perder as eleccións de Andalucía porque se estuvo unha parte do electorado do PP. Se dentro de 6 meses o PP perde as eleccións aquí é porque se estará unha parte do electorado do PP. Quer dizer que esta idea que a veces algunha xente ten, de que uns votan sempre pero os outros, bueno, é máis complicado e desde logo a socioloxía electoral e non solo, en fin, hai moito que dicir sobre eso. Ora, dous partidos que levan, eu repito, se teño que ser, a min, vamos a ver, o Partido Socialista foi Francisco Vázquez, é que só mencionar o nome, quen saiba que vínculos e que intereses e que actitudes, pois, hombre, clamo ceo. O Bloque, durante moito tempo, deixoulle gobernar o Partido Popular porque estaba en outra galaxia. Isto é así, a primeira vez que Touriño e Beiras estiveron nunha mesa pública, me refiro, son de facultade económica, se conocen moito. Os xuntamos Luces de Galicia, foron nese momento. E de feito, nosotros, o do clientelismo, o da Galicia urbana, o do federalismo asimétrico, nosotros estábamos clarísimamente, como así entendeu Fraga, e non solo, estábamos dándolle un frame común ao bipartito. Eles non foron capaces de formulalo. Isto é así, estou narrando o que hai. Entonces, vamos a ver, o Partido Socialista e o Bloque gobernan en Galicia, non sei cantos sitios, ou non? Aquí, non? Non os opinadores, non Galicia non se vende, senón que gobernan en moitos concellos, entonces, oye, perdona, pero tú eres responsable do... E se tú chegas ao goberno e vas a ser ao Consello de Agricultura ou de Sanidade, etcétera, etcétera, primeiro, conta con quen sabe, e segundo, tens que saber o que faz. E se non, como os toreros, non te metes. Estou sendo un pouco duro, pero se me permite, e o da xuventud, non sei, a verdade que non... É obvio que hai un capital humano que se perde en Galicia de xente moi formada que está e pagada polo sistema universario galego que se está indo afora. Isto é un desastre colectivo, está claro. Sobre a desmoralización ou non, eu non sei, non teño idea. Eu creo que, insisto, estamos nunha época distinta onde a mí a veces me sobrepasa cando son profesor, cando a veces realmente non son capaz de orientarme, creo que ou me estou facendo vello, non son capaz de orientarme. Vexo, pois, que a veces cando intento ser sociólogo aficionado, digo, hombre, pois no Barbanza, pois os malotes, non? Esta cosa do tuning que teñen ali, aquí tamén no sur de Galicia, non? Nas áreas periféricas das áreas urbanas, de industria e tal, hai algunhas, eu non o teño tan elaborado como para ter unha idea clara sobre isto. Hola, boas tardes. Bueno, ao mellor vou facer parte de preguntas que están interrelacionadas e ao mellor as preguntas moitas son esas respostas só se debe a miña ignorancia porque últimamente non leo a prensa casi nunca e entonces non coñezo as respostas que ao mellor todos as coñecen, non? A primeira é por que rompeu ou pasou o que pasou no nacionalismo político agora, non? Porque as razóns políticas non as entendín, ou non as escoitei. Non sei cales son, aparte de que a UPG é moi mala, non sei cales outras máis había, non? Ao mellor as hai, pero eu é que non as escoitei nin uns para decir que non as hai e outros para decir que si as hai. É dicir, cales son as razóns, as justificacións políticas para que pasara isto, por un lado. Por outro lado, é que ti falabas agora de que o mellor, se o PP, as tendencias do PP, podería haber un novo goberno bipartito ou tripartito. Entón, non ten nada que ver o que pasou no nacionalismo político con un coletazo máis do nefasto bipartito do que, eu non sei se alguén sabe que era o proxecto político que o animaba. A mí me parece que o Bloque lle pasa como a IU cando se xuntan co PP, é dicir, co PSOE, bueno, é o mismo, o PSOE e PP a mesma merda é, non? É unha lenda que se decía e que, como son vellos, pois sigo pensando o mismo. Como pode o Bloque, cal é o seu proxecto político
e como pode coincidir nun goberno con un partido neoliberal. É dicir, como decía, creo que tamén na Biblia, ¿no? Por sus feitos os coñeceredes, ¿no? Entonces, eso é opción de esquerdas ou non de esquerdas, pero cal é a política que fai o PSOE? Entonces, cal é o proxecto político posible que pode animar un goberno no que estea o PSOE e o Bloque? O sea, que bloque? É ese. Ou ese é o bloque bis, ou o bloque tris, ou o que sea, ¿no? Cal é? Cal é o que... Claro, alguén me decía, non? Hai pouco, bueno, pero que se non hai eso, que hai? Pois non sei o que hai, non? Esa é outra pregunta. Cal é a transición a donde? Que perspectivas temos? Vamos a ver. Mafo, Miguel Ángel Fernández Ordóñez. Hombre, é do Partido Socialista, non? Digo, Mafo, Miguel Ángel Fernández Ordóñez, do Partido Socialista, non? Aparentemente, pues, a ver, por exemplo, o fin das caixas de aforro decidiron Zapatero e Rajoy nunha reunión convocada ao efecto, non? Non sei se isto foi producto das obligacións do momento, etc. Miguel Ángel Fernández Ordóñez, o supervisor, pois creo que representa un área de pensamento liberal dentro do Partido Socialista que realmente é moi extensa, tal vez é máis extensa. E despois no outro lado está un Borrell, non? O Partido Popular, pois, hombre, agora, en fin, desde que Aznar pois caeu do cabalo, pois efectivamente pois admiteu a ortodoxia liberal neocon. Pero, en principio, pois confluían aí desde aqueles liberales de segurado, non, que eran a versión anterior desto, hasta demócratas cristianos, bueno, era, digamos que había sectores conservadores que non eran liberais. Quero dicir que o pan noso de cada día nos partidos, nos grandes partidos, pois é de misturar agua e aceite dentro deles. Isto pois ten que ver acerca da época histórica en que vivimos, pero que é así. O Bloque pois un pouco igual. O Bloque efectivamente considerado convencionalmente unha especie de izquierda unida local. Convencionalmente as políticas que ten pois son bastante ortodoxas dentro do... Quintana, efectivamente, pois quixo facer outra cousa, unha hipótese, eu creo que mal implementada, non sei se vou mala, pero mal implementada, pero en principio é máis unívoco, en realidad, o Bloque, non o digo nin para ben, nin para eu, repito, son un marciano que describo que hai en Venus, non? No outro planeta, non? Quer dizer que non me comprometo con... Simplemente digo que isto os partidos de masas de antes desapareceron. Agora, pois o que hai, partidos de cadros profesionais moi profesionalizados e a veces dicen pois, que teñen que dialogar cos movimentos sociales, etc., non? Pero eu hoxe, a verdade, é que non me atrevería eu, efectivamente, polos seus feitos os coñeceredes, non? Non creo que... Eu creo que en España hai consenso sobre casi todo. Os os consensos máis importantes que supón que hai que romperse se están querendo romper agora sobre a cuestión territorial. Os dous partidos votaron a famosa cousa constitucional, non? O déficit. Xa digo, isto é unha pregunta que é casi a día de hoxe, tal como vexo, casi teolóxica. Eu creo que hai, insisto, un mundo que tal vez morreu, non? Da clase obreira tradicional, non? Tal vez volverá a revivir, eso xa é outro tema, pero digo que hasta o momento os partidos obreiros xa desapareceron. Os partidos son realmente partidos de clases medias. Eu, insisto, como sempre decía antes a Monse na comida, eu como sempre fui eu procuro definirme de moitas maneiras. A veces digo, non, pois son un anarquista de dereitas. Outras veces digo, non, pois é que son un social liberal místico. Podría justificar. E outras veces digo, pois son un marxista marujil, máis marujil que marxista. Non? É dicir que a mí me gusta saber, cando falo do Partido Socialista, do Partido Popular, do Bloque, do que enseña, quen é quen, que fai, que funciona, o sea, ser moi empírico.
porque hai un mundo que desapareceu e que, repito, nós estamos ao comenzo de algo que creo que non temos concepto. Estamos ao comenzo dun mundo ameazante para o que non temos concepto. Non sei se te estou... É moi vago porque creo que ten o do nacionalismo. O do nacionalismo, outra vez, repito como marciano que fala de Venus, porque eu non son do bloque, nin dos outros. Hasta onde sei, os meus amigos que son me dicen que 2 semanas antes da tal Asamblea Nacional non estaba prevista a presentación da tal lista que finalmente presentan Beiras e Emeric. E de ali a unha semana, pois Beiras vai ser do bloque. Ao parecer, todo isto estaba por espontaneidade que non estaba pensada. Como non había un plan, como non había pois todo se está, ao parecer, facendo de un modo moi o día, non? E entón, hombre, o razonable, o espacio electoral é o que é, non? Pois pode dar para un nacionalismo á dereita do bloque, porque eu creo que a esquerda non, a sociedade galega non é así, vaya, creo, e quen crea que o é, pois eu personalmente creo que está equivocado. E entón, pois toda esta xente, pois terá, me imagino que non sei, é que son eles os que, ao parecer, xa digo, non había un plan. Por tanto, o que están facendo, ao parecer, o están facendo de maneira, pois, en fin, sin guión, non? E, hombre, o normal sería pois que presenten unha plataforma electoral e que discutan despois das eleccións que queren ser de maiores. Isto é o que me parece moi normal. Se teñen éxito ou non, eu intuitivamente creo que poden telo, pero non me atrevería a dicirlo. Por que creo que poden telo? Porque colles a Feijóo, colles a Paco Jorquera, colles a Pachi Vázquez e colles a Beiras, que é o seu capital electoral central, e é fácil que se produzca unha polarización Feijóo-Beiras. Pero, bueno, a mellor me equivoco. Buenas tardes. Cuando hablamos de transición, podemos estar hablando de dos cosas distintas. Hola. No es lo mismo la transición estudiada como una categoría histórica, es decir, la transición de la Edad Media al Renacimiento, la transición del Igual se estropeó a pila. No es lo mismo la transición de una sociedad a otra, la transición de la sociedad feudal a la capitalista, etcétera, que estudiamos siempre en tiempo pasado. Es decir, que la estudiamos como algo inexorable, como algo lineal, que se produjo, que se pudo haber producido de otra manera, pero de hecho las fuerzas en presencia lo llevaron en una dirección y fue eso. Que cuando una transición nos la planteamos en tiempo presente. En tiempo presente no existe esa linealidad, porque el futuro no es uno, el futuro son muchos posibles. Entonces la idea de transición es inseparable de la idea de proyecto. Esa transición hacia algo que nosotros preveamos que puede ser o que debe ser. Es decir, una dirección en la que nosotros caminamos. Entonces se plantea que como las sociedades son diversas, son contradictorias, son conflictivas, pues las direcciones son muchas y son las fuerzas en presencia las que determinan cuál será la dirección de esa transición. Entonces es inevitable que cada sociedad, que cada grupo social, que cada clase social tenga su proyecto. Lo que ocurre es que en este momento ni siquiera tenemos clara una categorización de cuáles son las clases sociales en presencia. Tenemos una idea de que hay el famoso 1%, el 99%, y suponemos que ese 1% tiene un proyecto. Pensamos mal de ese proyecto. Pensamos que ese proyecto no nos puede convenir a los demás, pero de hecho yo a veces incluso dudo si lo tienen. Es decir, si se están moviendo con otro mecanismo, si hay alguien en el puente de este barco. Porque a veces da la sensación de que no hay nadie, o que hay alguien que en un momento dado ocupa el lugar, luego viene otro y luego hace otra cosa. Las medidas son absolutamente contradictorias. Pero lo que sí se puede decir es que son medidas de clase. Es decir, que están hechas para conservar durante un cierto tiempo, cada vez más corto, las condiciones anteriores.
Hablaste antes de la opacidad. Yo creo que es la palabra que mejor corresponde a este momento, porque son muchas las etapas históricas en las que entre el pasado y el futuro previsible hay una continuidad, pero en este momento lo que hay es una ruptura y una perplejidad. Entonces, puesto que tenemos que tener una perspectiva que yo diría directamente que es una perspectiva de clase, si queremos como clase no dominante o como conjunto de clases no dominantes, si queremos pues dirigirnos hacia el futuro, tenemos que tener un proyecto. Y yo creo que en este momento nos han enseñado a no tener proyecto. Y además a sospechar que los otros sí tienen proyecto, cosa que yo también a veces dudo. Como pensamos que tienen un proyecto, no creemos en la posibilidad de que los nuestros se lleven a cabo. Es decir, estamos perplejos y nos sentimos débiles, lo cual es una postura, yo creo, equivocada. Volviendo a eso del proyecto. Un proyecto presupone algo que ha desaparecido de nuestro horizonte, porque nos han dicho que los mercados son los que lo equilibran todo y que no hay que planificar nada. La planificación es absolutamente necesaria. La planificación, en el caso de Galicia, tendría que contar con las posibilidades que tiene Galicia, pero no pensando en un futuro que se va a parecer al pasado y al presente, sino en un futuro muy diferente. Un futuro en el que esas relaciones de competitividad a larga distancia no van a poder existir, porque la larga distancia se va a hacer cada vez más larga. Cada vez más larga porque cada vez las comunicaciones van a ser más complicadas, más difíciles y van a tener más dificultad. Es decir, el factor distancia, que el factor distancia siempre ha sido muy importante en urbanismo, se considera, por ejemplo, el concepto de isocronas, que son las líneas que unen los puntos a los que se llega en el mismo tiempo. El factor distancia hoy está muy distorsionado por las grandes velocidades, pero cuando el mundo se reduce, pues esas grandes velocidades y esas distancias también se reducen. Y entonces, cualquier planeamiento que se haga no se puede hacer en esos términos de competitividad abstracta con los chinos, eso que se nos dice, sino que hay que hacerla en términos de mayor proximidad. Es decir, un país como este tendría que planificar, por cierto que hace siglos que no se planifica, porque hace muchos años, cuando se estableció la ley del suelo, se estableció una planificación territorial que incluía, para el caso de Galicia, por ejemplo, la existencia de una cosa que llamaban el PDT, que era el Plan Director Territorial, que jamás se desarrolló. Nunca se desarrollaron los planes, los grandes planes, se hicieron los pequeños planes. E incluso en el caso de Galicia no se empezó por los planes generales, se empezó por planes parciales y por estudios de detalle muy lamentables, por cierto, o se partió de planes generales que habría que desarrollar en parciales que nunca se desarrollaron. Es decir, nos está faltando planificación. La planificación, además, no se puede hacer en función, como están diciendo, de la competitividad, sino de las posibilidades reales de producción del país, minimizando las entradas, minimizando también, ¿por qué no?, las salidas y basándonos en algo que se parece, aunque no es lo mismo, a aquella autarquía que no fue voluntaria, pero que se parece. Se parece en el sentido de que cualquier proyecto tiene que ser un proyecto dirigido a entornos que pueden ser de todo el planeta, pero que pueden ser mucho más reducidos. Para algunas cuestiones, empezando, por ejemplo, por la seguridad alimentaria, esa planificación tiene que basarse en la proximidad, mucha proximidad. Y otras cuestiones, como las que se basan, por ejemplo, en las capacidades exportadoras, el extractivismo y demás, yo creo que además en el caso de Galicia nos están vedadas. Nos están vedadas porque en Galicia no tiene ahora mismo ningún producto que pueda exportar competitivamente a ninguna parte, ningún mineral. La pesca está agotada aquí. Lo único que podemos exportar son las flotas y no nos van a dejar tampoco. Es decir, tenemos que ser mucho más realistas, hacer planes mucho más de proximidad, no pensar en superpuertos, ni en grandes autopistas, ni en cuestiones de estas, y pensar más en qué necesitamos, en las necesidades reales próximas y desarrollar el país en ese sentido. No quiero decir con eso, además, que sea Galicia exclusivamente el destinatario de nuestras salidas ni el lugar de llegada de nuestras entradas desde distintos sitios. Puede ser entornos mayores.
se ha hablado de otras regiones, se ha establecido la religión norte de Galicia, norte de Portugal, Galicia, etcétera. Incluso podría abarcar toda la península en muchas cuestiones, pero tenemos que ser muy serios en eso y tenemos que volver a esa idea de la planificación que fue destruida clarísimamente por los intereses neoliberales y que es una idea claramente socialista. Es decir, si no partimos de eso y si no somos muy realistas y si no pensamos que el futuro no se va a parecer a lo anterior y no nos anticipamos, pues no vamos a hacer nada. Eu no básico estou de acordo co que dices, non estaría tan seguro acerca das virtudes da proximidade, pero en fin, tomado en conxunto, pois, en fin, prácticamente suscribiría as túas palabras. Xa digo, teño dúbidas, creo que sí que hai produtos que tal vez, porque, en fin, o que se importa, o que se exporta, Galicia depende moito de Citroën, que é o que realmente o único que fai que a balanza de exportación pois seña en Galicia en fin, distinta de outros zonas do Estado. En fin, ese aspecto non estou tan seguro, pero digamos que a línea central do teu argumento concordo plenamente. Sí. Eu penso, tengo unha contradicción, como conté, porque penso que a prensa non é complaciente. É unha forma moi floxa, como se tivésemos medo de falar, non? A prensa é sumisa. E vou poner un exemplo. Erros tenemos todos. O Bloque ten erro, PSOE ten erro, PP ten erro, todos temos erros. Pero esos erros se tratan diferente, de diferente forma. Eso é clarísimo. Ti pusites un exemplo, eu vou poner outro. Cuando o señor Rajoy apareceu nun barco de narcotraficantes na foto, non ocorreu nada. Ocorreu. O director do xornal tuvo que dimitir. E punto. Eso era moitísimo máis grave que todo os erros que podemos cometer os demais. Porque o apoio ao narcotráfico e apoio ao terrorismo. E non pasou nada. A prensa calou. A prensa de Galicia foi a que máis calou incluso. Por aí se falou un poquito, pero tamén calaron. Eso é ser prensa sumisa. Prensa que está dominada por o capital e que de cando en vez ven algún intelectual, algún escritor e deixan escribir porque senón sería o desprestixio total. Entón, de vez en cando deixamos para unha cosa, pero nos momentos importantes, eso é un clarísimo na Voz de Galicia, cando esteamos cerca da selección, o comprobaremos, van falar de todo, van a sacar farta, xuízos, non sei que, non sei cuánto, xuízos que logo quedan en nada. Logo o tribunal di que aí non hai nada e aquí non pasa nada. A prensa non fala, por exemplo, ou a eólica. A eólica era damos aos amigos, o Bloque non sei que fai, o outro, aclara que eu non son do Bloque, ni siquiera son galego, falo mal o galego, como ya podes comprobar, ¿no? Pero fixeron un ruido. O tribunal dice que eso está perfecto e aquí non hai campaña, non hai consecuencia, non hai dimisións. Non se le llama mentiroso a esa gente, porque sabían que era mentira. Era simplemente no medio da campaña para levantar un desprestixio. Como este exemplo, hai moitos máis, hai moitos máis. Pero, por decir, eu o que quero deixar claro é que a prensa é sumisa, A prensa neste momento, isto non é... A xente pensa que isto non ocorreu de 2008 para cá, que hai unha cosa. Aquí estamos equivocados, Isto non ocorreu de 2008, ni de 2006, ni de 2005. Isto é unha planificación, porque nós non tenemos planificación. Eso é verdad. A esquerda ten pouca planificación.
Pero eles tienen una planificación bien montada, porque o que ocurrió neste país coa prensa, porque la prensa de antes do franquismo, de despois do franquismo, non é a mesma que agora, Eso non se fai en 2 días, Eso se fai planificando, comprando, poniendo, quitando, é unha política planificada, hasta chegar ao que estamos actualmente aquí, eu penso que, a ver, a actitude dos intelectuais é moi floxa, porque os intelectuais tiñan que ponerse ao frente destas cosas, porque se eles non se ponen, a quen vamos a pedir que fagan este traballo de denuncia de todo isto? A un campesino que está aí no monte, o traballador que está aí na Citroën, que non ten formación, a quen pedimos isto? Eu sou moi crítico, primeiro, con os xornalistas, porque sean vendidos, Soy crítico con las intelectuales, hai algúns, pero pouco, creo que debían de faer bastante máis, e que poden faerlo bastante máis, pero que non faen, e eso vai nos levando a unha situación moi mala, eu penso que va a ser peor da que pensamos, incluso. E tamén, ya para terminar, hai moitísimas diferencias, o bloque ten erro, bastante, yo tengo tamén bastante crítica que pode faerle, pero o que non se pode negar é que aquí, en Galiza, o que defenda a lingua e o país é o bloque. Eso é innegable. Porque o PP o que fai é atacarlo, pero impresentablemente. O problema da lingua, aínda estamos con os coletazos da campaña que se tivo que facer en contra de todas as medidas de eso, ¿no? O sea, estas son cosas que no se puede negar. O sea, si negamos esto, entonces ya estamos cegos, ¿no? Eu quería deixar isto claro, nomás. Sobre planificación, cando a campaña, efectivamente, as campañas electorais agora planifícanse, hai axencias de comunicación que planifican as campañas electorais en conexión cos medios de comunicación afins. No caso da campaña electoral galega, pois a famosa foto de Quintana con Jacinto Rei, pois esa foto era banal, non ten menor importancia, e era de 4 anos antes. Pero é unha comunicación en bucle, donde un periódico ou un medio a coloca, o outro se fai eco del, se convierte nunha especie de noticia que enche a esfera mediática, insisto, respondendo a estrategia planificada. Eso é así. Quer dizer que son axencias de comunicación pagadas para facer ese traballo de modo, digamos, científico, non? Isto é evidente que así, non? Despois sobre a prensa, xa digo, en Galicia hai este problema, non? Que ten que ver, repito, non? Temos que entender de que país viñamos, en que país nos estamos adentrando, pero se ampliamos o foco e falamos de España, claro, a ecosfera catalana é unha, a esfera mediática catalana, a esfera mediática vasca é outra. A esfera mediática galega cada vez se parece máis nos medios máis importantes as líneas de fondo da esfera mediática española, non? Outro día nun artículo de Enric Juliana, que é un comentarista político de La Vanguardia, decía que tal vez o problema que ten Rajoy é que non ten ese gran medio de comunicación que seña capaz de estructurar España dentro desta nova hexemonía conservadora que parece que durará moito tempo. Bueno, quero dicir que a mí se me ocurre pensar cal pode ser ese medio que pode cumprir esa función, e, en fin, o deixo aquí, pero é obvio que non hai política sin medios de comunicación, que a política é comunicación, basicamente. Isto é así. Finalizamos entón a sesión de tarde. Quería dar un recado.
e é que as listas coas firmas están